Bos días. Hoxe vou falar da historia dunha gaivota chamada Margarida. Margarida era unha gaivota un pouco feíña porque tiña as plumas un pouco amarelentas e, ademais, encantábanlle os peixes. Encantáballe ir a pescalos e comelos. Entón estaba un pouco gorda. Un día foi chamar a súa amiga Xoana, que Xoana era unha gaivota increíble. Tiña unhas plumas branquísimas e non gustaballe moito comer os peixes, pero tiña que facelo para sobrevivir. Entón, un día quedaron para ir ao mar Mediterráneo. E mentres estaban indo, diciron: Xoana, por favor, eu non podo ir tan lonxe, entón ti vas a esa parte do Mediterráneo e eu vou a esta que está máis preto e eu podo voar. E Xoana asentiu que si podía facelo. Entón, Xoana emprendeu o viaxe ata a parte do Mediterráneo, mentres que Margarida, como quería comer, comezou a pescar os peixes. Margarida caeu en picado hacia o mar e devorou un peixe. E cando saiu sentiuse un pouco rara. E mirou as súas ás e era negra, negra como carbón. Entón foi pedirlle axuda á súa amiga Xoana, pero Xoana estaba moi lonxe. Entón Margarida estaba gritando, pero non a escoitaba Xoana. Entón Xoana deu a volta por casualidade e viu que non estaba Margarida. Foi correndo a ver se estaba ben ou non. Margarida, polo visto, estaba nunha praia chea de petróleo e non estaba en moi boas condicións. O que pasou foi que de repente chegaron unhas persoas a axudala e a poideron salvar.